Do Instituto IR de Celanova, vimos falar sobre o menor de comida pobres en galego. Este proxecto xa se leva levado a cabo fai moitos anos con outros equipos de normalización lingüística, e este ano tocounos a nós. Fomos por os bares cambiando as cartas a galego porque nos parece que temos o dereito de poder ler as cartas en galego. Parecíanos injusto que só houbera cartas en castelán non se puidera pedir a comida en galego. Os bares e restaurantes de Celanova pois tomaron ben esta proposta porque ou por calquera causa non tiñan tempo ou medios para traducir as cartas, e foi un traballo que lle agradou bastante. Antonio, que xa tiña agrado de ter as cartas en galego? Xa facía tempo, xa estaba esperando, xa fai tempo que me houberan feito, porque eu tamén non tiña moito tempo, gracias a vos. Ahora temos unhas cartas en galego que dá gusto mirar para elas. E con iniciativas como esta, pois eu creo que a cousa que vai para arriba. Sempre que podemos aumentar as tradicións nos diferentes bares, a intención é esa, que todos os restaurantes de Celanova teñan as cartas en galego. Como este proxecto xa se leva facendo varios anos, hai moitos restaurantes que xa teñen as cartas en galego. De outros que faltan, pois ano tras ano vámonos completando. Outros restaurantes que xa levan moitos anos coa carta así e veñen pedindo a actualización dos menús. Outros restaurantes dos arredores e todo, ao ver que facemos isto, pois gustalle, piden que o fagamos tamén para eles. Había algunhas palabras que, como dicíamos en castelán, pois non as sabíamos en galego. E grazas a esta idea, pois ahora podemos decir nos seus idiomas. Me parece moi ben que escrita en galego, porque en todo o resto de España teñen todas as cartas, teñen cartas en catalán, en castelán, en inglés. E a mí aquí tamén me parece moi ben. A mí é un orgullo que teñen escritas en galego. Estas cousas como traducir cartas ao galego é o que vai axudar a que no futuro sempre haiga máis o galego e non se deixe de lado. Ben falado. Está moi rico con cacao. Leite. Sen eles non poderíamos ver. Ollos. Teñen pinchos e gardan as castañas. Ourizo. Ves como sabes. En Caritel sempre contan o caso dunha vella que quedou solteira porque os seus pais nunca lle puxeron o azo. Quer decir que non lle aprobaron os pretendentes ou non lle deron os medios. En Celanova non din poñelo azo, din facelo azo. Teño que facelo azo de ir a Santiago, é dicir, teño que tomar a decisión ou buscar o momento ou facelo tempo. Outra expresión de Celanova é onde vai a anga, vai o caldeiro. A anga é a asa do caldeiro. Entón, contan o caso dun abogado que perdeu un preito en primeira instancia e dixo ao seu cliente, imos apelar, porque onde vai a anga, vai o caldeiro. Quere decir que, feito o esforzo máis grande, un pouquiño máis pouco custa. E recentemente mandaronme unha expresión de Celanova que en realidad é de toda Galicia. É o caso dun alumno que sempre suspendía todo. E de repente preséntase na casa con todo aprobado, incluídas as matemáticas. E o seu pai comenta, partiu, dame unha perna. Agora.